Esta fin de semana os equipos da comarca loitan por sumar puntos. Na terceira federación o Boiro visita o Silva e o Noia recibe o Arosa. E na preferente futbol o Cidade de Ribeira viaxa ao Miño, Puebla recibe o Val de Narón e Dumbría visita o Burela. Cada equipo busca mellorar a súa posición ou evitar maior descenso. Os equipos da comarca volverán a verse as caras nas súas respectivas ligas para intentar seguir ascendendo postos no taboleiro. No caso da terceira federación, ao Boiro tocaralle trasladarse ata a Coruña para medirse contra o Silva este domingo ás 12:30 da mañá. Os boirenses levan tras de si unha racha de empates e derrotas que os fan apostrarse como novenos na clasificación xeral da competición cun total de 30 puntos. Neste novo cara a cara intentarán ir pola vitoria para así levarse os 3 puntos que poderían modificar a súa actual posición. No que respecta ao equipo de Noia, non están nunha boa situación. Os noieses levan unha tempada altamente negativa que os deixa anclados nos postos de descenso con tan só 17 puntos. A pesar disto, os ánimos non se reducen e buscarán cambiar esta dinámica ante o Arosa este domingo ás 5:30 da tarde co apoio da súa afección no Julio Mato. Xa na preferente futbol, o Cidade de Ribeira buscará a mesma vitoria que conseguiron a semana pasada ante o equipo de Órdenes, pero nesta ocasión contra o Miño. Os ribeirenses desprazaránse ata a respectiva localidade este domingo para demostrar que poden seguir ascendendo a pesar de atoparse 14º con 27 puntos. E o mesmo co equipo de Puebla. Tras gañar contra o Victoria, esta semana recibirán ao Val de Narón nun enfrontamento que se levará a cabo este sábado no campo Alta Puebla, ás 5 da tarde. Os barbanzans sacarán todas as súas forzas para ascender dese 10º posto que, a pesar de estar fora de peligro, lle sabe a pouco. E no que concerne a Dumbría, os xogadores visitarán o Burela este domingo. O equipo leva tras de si unha tempada moi dispar, o que lles fai agardar nun 15º posto e entrar así en postos de descenso, algo que buscan cambiar con firmeza.